do Colexio Illa Verde de Lugo estivemos esta tempada estudando moitas cousas sobre a organización política territorial de España e de Galicia. Temos a sorte de vivir nun país cunha riqueza gastronómica e diversidade cultural e lingüística. Como sabedes, España está dividida nas 17 comunidades autónomas. Delas estivemos aprendendo o idioma que falan, a gastronomía, o baile típico da zona, a capital e os monumentos máis representativos. Agardamos que vos guste! Galicia, a súa lingua é o galego e o castelán. A súa gastronomía é o caldo galego, o polvo a feira, o marisco, o cocido, etc. O seu baile é a muiñeira. Capital é Santiago de Compostela e os seus monumentos son a Catedral de Santiago, a Muralla Romana de Lugo e a Torre de Hércules na Coruña. Asturias. Os idiomas son castelán e bable. A gastronomía é o chourizo, a sidra, o cachopo. O baile é o pericote. A capital é Oviedo e os monumentos son a Universidade Laboral de Gijón, o Santuario de Covadonga e Santa María do Meranco. Cantabria. O seu idioma é o castelán. A súa gastronomía é as rabas de caramar, as anchoas de Santoña e os queixos cántabros. O seu baile é a xota montañesa, a súa capital é Santander e os seus monumentos son o Colexiata de Santillana do Mar, o Palacio de Magdalena e as covas de arte rupestre de Altamira. País Vasco. A súa lingua é o castelán e o euskera. A súa gastronomía é o marmitaco, a piperrada e os pinchos. O seu baile é o resco. A súa capital é Vitoria. Os seus monumentos son o Museo Guggenheim, o Peine dos Ventos e a Ermida de Gatelugache. A Rioxa. A lingua que falan é o castelán. A súa gastronomía son as patacas a rioxana, o bacalao e ovos a rioxana e as torrixas. O seu baile é a xota. A súa capital é Logroño e algúns dos seus monumentos son as murallas de Rebellín, San Millán da Cogolla e Santo Domingo da Calzada. Navarra. O seu idioma é castelán e vasco. A súa gastronomía é chistorra, espárragos de Tudela, cogollos. O seu baile é o baile da era. A capital é Pamplona e os seus monumentos son o Concello de Pamplona, o Castelo de Olite e o Mosteiro de Brede. Aragón. A súa lingua oficial é o castelán. A súa gastronomía son as migas e o rancho aragonés. O seu baile típico é a xota. A súa capital é Zaragoza e algúns dos seus monumentos son o Castelo de Loarre, o Ponte de Pedra e a Basílica del Pilar. Cataluña. O seu idioma é o catalán e o castelán. A súa gastronomía son os calzóns, a escalivada, os caracois e a crema catalana. O seu baile é a sardana, a capital é Barcelona e os seus monumentos son a Sagrada Familia, o Anfiteatro de Tarragona e a Igrexa Santa María do Mar.